Se voste de querer reservar praza nunha das rutas fluviais nos catamarás da Deputación polo o Miño, a partir do 1 de setembro terá o máis doado. O horario que ata do agora tan só era de mañá e de lunes a venres ampliarase ata sete da tarde cando remata a última ruta e as fins de semana. Esta é unha das medidas urxentes que anunciou a presidenta da Deputación para mellorar o servizo e atender as demandas dos usuarios durante unha visita que fixo a doade. Pero haberá máis. A comezos do mes que ven tamén se dotará os embarcadoiros de Belesar e doade de puntos de información e venda de entradas. Quiso tamén era unha das eh, principais críticas dos usuarios que cando chegaban aquí pois non tiñan a quen dirixirse nin en donde eh, reservar entradas eh, moitas veces chegaban esperaban, non tiñan a información de que estaba chea eh, se marchaban. Ademais, introduciránse melloras no sistema de pago e a mediados de setembro disporase dun servicio de autoguías en varios idiomas. Outro dos servicios que nos parecía importante era eh, dotar da posibilidade de explicacións en outros idiomas aos usuarios do servicio, eh, pensando sobre todo nos falantes de inglés, de alemán, portugués, que poidesen ter o, o servicio e eh, pensando que queremos atraer turista, por suposto, non só español. A maiores, xa a máis longo prazo, aplicaránse outras medidas como un replantexamento da duración e do deseño dos itinerarios. Creemos que van a ser medidas eh, imprescindibles para mellorar o servicio. Non van a ser as únicas, pero sí deben de ser as primeiras, básicamente por cumprir un compromiso adquirido, porque mellorará a, a calidade do servicio que estamos prestando, eh, por consiguinte, acabarase dando unha mellor imaxe deste recurso, pero tamén da institución provincial. A presidenta provincial tamén se reuniu en Quiroga cos novos concesionarios do Club Náutico de Augas Mestas, cos que falou da posibilidade de asilizar os trámites legais para a reapertura das instalacións, outor dos recursos turísticos dos que dispón a deputación no sur da provincia.